O BNG celebrará mañá martes un acto público de precampaña electoral ás 8:30 da noite na Pousada da Galiza Imaxinaria, en Boiro. Nel intervirán a exdeputada Rosana Pérez, a portavoz municipal Raquel Suárez, a voceira nacional Ana Pontón e o cabeza de lista ao Congreso pola provincia da Coruña, Néstor Rego. No acto darán a coñecer as propostas da súa formación para as xerais do vindeiro 10 de novembro. Con este acto iniciamos a presentación da campaña. Temos aquí o programa para estas eleccións. Ven a resumir o que levamos reclamando sempre dentro do BNG, que non é outra cousa que, basicamente, que se cumpra o Estatuto de Autonomía, xa hai que dicilo así, porque todas as cousas que pedimos a maiores xa parecen incluso excesivas, e non é máis que cumprir co que se ten aprobado nos diferentes parlamentos, e non é outra cousa que esas transferencias que aínda non se recibiron. Tamén falará Xosé Deira, que repetirá como candidato ao Senado. Para el é un orgullo participar de novo nesta experiencia e poder acadar representación en Madrid, tanto no Congreso como no Senado. Cando o Bloque está en Madrid, os problemas de Galicia están en Madrid, e estamos seguros que polo menos 2 ou 3 vamos a conseguir, dánolas as enquisas dos distintos medios de comunicación, de 2 a 3 diputados, como tuvemos sempre hasta estas últimas, que eu creo que non se formou o goberno precisamente porque se deron conta que faltaba Galicia.